Nada resulta superior ao destino do canto. Ninguna forza abaterá os teus soños, porque eles nutrense coa túa propia luz. Aliméntanse da túa paixón. Renacen cada día para ser. Sí, a terra sinala os seus elixidos. A alma da terra, como unha sombra, segue os seres indicados para traducila na pena, na esperanza, na soidade. Se ti és o elixido, se sentiches o reclamo da terra, se comprendes a súa sombra, agárdache unha tremenda responsabilidade. Pode perseguirte a adversidade, a queixarte o mal físico, empobrecerte o medio, descoñecerte o mundo. Poden burlarse e negarte os outros, pero é inútil. Nada apagará o lume do teu facho, porque non é só teu, é da terra que te sinalou. E sinalou-te para o teu sacrificio, non para a túa vaidade. A luz que alumo artista é unha lámpada que o povo usa para encontrar a beleza no camiño. A soidade, o medo, o amor, a morte. Se ti non crees no teu povo, se non amas, nin crees, nin esperas, nin sofres, nin gozas co teu povo, non chegarás a traducilo nunca. Escribirás se cadra o teu drama de un huraño, só e sen soidade. Cantarás o teu extravío lonxe dos teus, pero o teu berro será un berro só teu, que xa ninguén máis poderá entender. Si, a terra sempre sinalou os seus elixidos, e ao final terán o seu premio. Ninguén os nomeará. Serán o anónimo, pero ninguna tumba guardará o seu canto. Muy ben, moi boas tardes a todas e a todos. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí e compartir esta tarde con nós. Ia pasar lista, pero vexo que estáis todos, así que casi me vou a forrar. Vou ser breve porque entendo que queremos xa gozar co documental de Damián, da Andrea e do Damián. Eu estes días, cando revisaba na casa estas fotos, viñame unha e outra vez a mente o mesmo, que cada unha delas ben puidera ser a mirada dun neno de 5 anos que de seguro se viu desbordado pola inmensidade do océano xusto antes de partir rumbo ao descoñecido con súa nai. E como esa mirada se vai a perpetuar co paso do tempo, male as experiencias adquiridas, male a adquisición da técnica, male a todos os avatares, as ledicias, as tristuras da longa vida do noso amigo Baldo. E bueno, realmente, como queremos xa comezar, pero eu é a primeira vez que participo nun documental, intuo que é a última tamén, voume permitir dicir dúas cousas nada máis, moi breves. En primeiro lugar, personalmente admirei o Baldo, como pode admirar calquera persoa cun mínimo de sensibilidade. Admireino como artista universal. Isto é especialmente importante porque o di alguén que vende un perpetuo socorro da Ida Milagrosa. E os versos que escoitastes, desgraciadamente, non son meus, pero si son dun dos seus retratados, que era o poeta e cantor Atahualpa Yupanqui, é que penso que xa caen perfectamente a figura do Baldo, porque, baixo o meu punto de vista, a súa obra pictórica, a súa obra fotográfica, é case ou constitúe o soño de calquera escritor, de calquera artista,
desaparecer no medio dela e esfacharear só nas formas e no fondo daquilo que se conta, daquilo que se quere transmitir. E para mí eso o Baldo logrou, sen dúbida. E en segundo lugar, e o máis importante, admireino tamén como amigo pola súa talla persoal, pola erudición que agochaba atrás do seu sentido do humor, pola curiosidade permanente por todo aquilo que descoñecía, que xa debía ser ben pouco, e, sobre todo, polo ánimo e o entusiasmo que era quen de nos transmitir, os que o tuvemos a sorte de coñecer, sobre todo, para tentar comprender mellor o mundo que nos tocou vivir e non cedermos nunca á indiferencia, non cedermos nunca ao abandono. O abandono, no que nunca nos deixa tampouco caer a Carmen Rico, sobriña política do Baldo, alma mater deste proxecto, de seguro de moitos outros, que se vai a dirixir a vos brevemente antes da proxección. Deixo-vos con ela e moitas gracias. Bueno, Lois dice que me vou a dirixir brevemente, pero a ver... Vou intentar. A imaxe revelada, eu non vou falar do que o documental esta película, porque están aquí os artífices, Damián e Andrea, e moito mellor que o fagan eles, pensamos que ao final de todo facemos, se nos apetece, unha conversa con eles. Solo decirvos que se preestrenou en Lima en agosto e agora en noviembre estuvo tamén en Santiago en Cine Europa. Nas dúas ocasións foi moi agradable, moi emocionante, pero eu aseguro vos que se Baldo estuvera, ninguna lle iba a gustar tanto como esta, aquí na casa. E o feito de que seña hoxe, pois tampouco é casual. Baldo cumpría o lunes pasado mañá, cumpliría 98 anos. E, bueno, nestos últimos, nestos 7 que vivió aquí, pois gustoulle rodearse de ese día de amigos, moitos deles estades aquí, non sempre os mismos, porque... por cuestións, como digo sempre, ou logísticas domésticas, pero moitos deles. Entón, parecíanos que era un xeito moi bonito pois, reunirnos en torno a él hoxe e, bueno, nada mellor que con esta película. E nada, eu quero solamente ahora aproveitar para dar as grazas, en primeiro lugar, que non se me olvide, a esta casa, a Diputación, por cedernos este espazo, bueno, a Diputación nos seus diferentes estamentos, este espazo e os medios para poder facelo. E, se me permitides, a primeira persoa que lle quero agradecer é a Toño Polín. Porque, bueno, sempre isto como as espesa, máis visible, e ele está sempre como na sombra, pero aseguro vos que neste proxecto ou en calquer outro, pois o traballo de campo fai no ele. Eu son máis de colorín. E bueno, desde logo aos amigos que sempre nos apoian, os amigos daqui, da Colá, teño que nombrar a Emeterio e a Reme que andan por aí, os nosos amigos políglotas que sempre están dispostos a botarnos unha mao. Bueno, de París, Jacques Ribé, Germán Brau, Maite Boussy, Teresa Valcárcel, que está por aí, tamén nos axudou un pouquiño, bastante. E que vou a meter a pata porque me vou a olvidar, vou me olvidar de varios. Por supostísimo, hai un neno, Alberto Silvane Castañeda, un neno pequeno que está por aí atrás, que si se quere levantar e dicir hola. Alberto, gracias a por obra e gracia de Mírame Mira, convertiuse nun mini actor, e portouse genial e axudounos bueno, xa o vades a ver agora. E, bueno,
atravesó e pateou con nosotros as corredoiras de Castro Verde nun inverno de ben lama e ben néboa. E que non me quero olvidar, bueno, a Darío, o noso amigo Darío Xón Cabana, que estuvo aquí e está sempre, moi querido de bando, que no, creo que o cariño, non creo, non sei, non, recíproco, bueno, todos os da súa casa, de Romeán, e da Palleira. E a Lois e a Alba, a Lois, vístelo ahora, e Alba está por aí. Lois e Alba conocémolos nunha tarde pouco prometedora, pero ao final resultou. E bueno, incorporámolos a nosa vida. E que decir de Lois e Alba, que son casi tan locos como nosotros. dispuestos a, eu que sei, este verán viñeronse con nosotros ao Perú, que tampouco é fácil, son papás dun neno pequeno e el Perú non es que este aí non máis, verdad, Zabalita? E bueno, hasta a miña casa, a Mateo, a Carlos, a Alesia, que tamén sempre están. E xa para rematar, a Andrea e a Damián. Andrea e Damián, que empezamos esto así como que no quere la cosa, e bueno, xa está na nosa vida para sempre. Teñolles que agradecer. Bueno, o traballo é moi bon, pero inda que non o fora tanto, foi un placer compartir todo este tempo con eles. Baldo disfruto non moitísimo, era unha persona moi exixente, pero estuvo sempre moi tranquilo, porque desde o principio deuse conta do rigor co que traballaban eles, sin medir o tempo, sin... era, bueno, tremendos. Entonces, pois moitas gracias, porque foi un traballo feito desde o cariño e eso notase. E nada máis, e a todos vos por estar aquí. Imagínate, ya solo tenía 9 años, pero vos tenés la imagen femenina de Baldo con su supercámara, y él mirándola y sonriendo con un gesto tan característico. Dice Angelines, bueno, mi cuñada, que llamaba la atención, pero como actores de cine, y cariñosos entre ellos y con los demás. Sabemos que es familia, pero no sabemos cuál es exactamente el parentesco. Incluso barajamos la posibilidad de que pueda ser su hermano. El padre de Toño le llevaría 18 años. Es raro, pero podría ser. Además, en una aldea que había poca gente, las posibilidades se reducen. Y decimos, a nosotros nos encantaría, ya ves, encontrarte con un hermanito de 90. Sería formidable. Nos encantaba la idea. Viajamos de una punta a otra del mundo. Hice exposiciones y no crean que no me arrepiento, pero ya me marcho atrás. Vaya, si te continúo agradeciendo, no podemos intentar, se lanzó Toño. Uy, una exposición es algo muy complicado, él siempre de su cuadrillo, y yo ya no estoy para limpiar, colgar, descolgar, enmarcar. Olvídate de eso, eso corre por nuestra cuenta. Oh, ustedes son más formidables de lo que soñé, pero no quiero saber nada de galeristas, me ponen mala sangre. Cuando me enfermó, yo ya no quería vivir. Lo peor fue asimilar el diagnóstico. A partir de ahí fueron 5 años de calvario, de verla sufrir, de sentir cómo la iba perdiendo. Hasta que llegó el momento en que los dos estábamos deseando que ocurriera. Pasamos momentos muy malos, imagínense.
pero teníamos amigos, buenos amigos. Pero ya saben ustedes cómo son las ciudades grandes. Todo está lejos. Y París no es ciudad para viejos. Somos como invisibles, es verdad. No ves viejos por las ciudades, ya ni Madrid. No, no es lo ideal estar aquí, pero no podría ser de otra forma. Y no me puedo quejar. He tenido una larga vida con salud. Él lo contaba ya como, fíjate, la de cosas que hizo después. ¿Sabes? Saben que tengo familia en Buenos Aires, pero de América ya no quiero saber nada. Soy europeo, mi cultura es europea y nunca pensé en regresar. La verdad es que nunca he sido feliz en Buenos Aires. Ella me entendió muy bien desde el principio. Y ya mayores le pregunté en alguna ocasión si estaba arrepentida. Este es el hotel. Este es un H. No, este es un 05 también. Este es un. Este es un 03. Es el más finito de todas. Y nosotros estamos llenos de sombras que son matices. Cuanto más oscura, el número tiene que ser más alto, es decir, más blando. Los más duros, que son los H, esos tienen más cola y no marcan mucho. Y los B tienen poca cola, se gastan más rápido y dejan el trazo más oscuro. Esa es la teoría. Thank you.
Valdés, hijo de soltera. Imagínate, en aquellos tiempos, la España gris, 67, una aldea de la Galicia profunda, que no llegaban coches. Entonces, llegó a la casa de lo que era ese padre que no tuvo. Llega estos dos con un camino de piedras, modernos, haciendo fotos, cuando la gente no se hacía fotos, se hacía solo para darle identidad, así, haciendo fotos a los hórreos, a los prados, y todos se quedaron pues, como muy impresionados. Recuerdo, como hace 30 y tantos años que voy por esa casa, que había unas cajas viejas con fotos, y eran las fotos de Baldomero, diciendo Baldomero, hemos reído Baldomero, no morrería Baldomero, y nunca más se supo de Baldomero. Y ya no volvió, ni cartas, ni nada, ni nada, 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 hasta que llegó aquel correo electrónico milagroso. Y bueno, ellos se pusieron, al saber tener noticias de Baldo, se pusieron muy contentos. Pero este señor, pero qué maravilla, pero qué hombre, tal, qué cual. ¿Pero cuántos años tiene? No sabía, no tuvieron contacto, ¿no? Entonces en la casa, yo sé que al llegar, bueno, todos, tanto mío, tal, vimos unos cuadros impresionantes. ¿Y esto de quién lo hizo? ¿De quién es esto? Porque todos tenían el mismo estilo, así un poco. Dice, ah, son los dibujos de Baldo. ¿Cómo los dibujos de Baldo? Bueno. Sí, ben, aproveitando agora coa realización do documental ou que viviron moi de preto a moitos momentos con Baldo nestes últimos anos, nestes anos en Galicia, vai ter lugar un breve coloquio que nos permita afondar un chisco na súa figura, na súa obra. Eu pediríalles se teñen a ben a Andrea Varela, Andrea Vázquez, perdón, a Damián, autores do documental que se achegaran aquí, que tomaran asento, tal vez, a Darío Joan Cabana, e ben, hai moita outra xente dentro do público que votou moitos momentos co Baldo, e eu por comezar, mentre se incorporan as persoas que citei, eu teño unha dúbida, Andrea, e escoítese moi forte. Sí, non? É que teño esa sensación. Vamos probar con este. Millor así, tampouco. Estás todo mirado. Ben, eu teño unha dúbida, Andrea, e da mía unha curiosidade que tal vez a teña moita xente, ou alguna xente que está aquí, e é cantas horas de grabación aproximadamente foron precisas para montar ese final do documental, si é que se pode saber, Carmen Rico que se chegue tamén. E doutra banda, cal foi un pouco a vosa relación co Baldo ao longo deste proceso? Como foi esa relación con Baldo, Andrea, ao longo do proceso de grabación? Pois, a ver, foi unha relación complexa, porque desde o primeiro, bueno, cando a idea era lá, cando decías que calma
proxecto de Carmen, porque isto partiu dunha exposición que se iba a facer en Santiago. Entón se pensaba pues, facer un reportaxe expositivo para que a xente, aparte de poder ver o traballo profesional de Baldo, o pudese coñecer en persoa, porque consideramos todos que está moi unido, non? A persoa co seu traballo profesional. Entón, bueno, nos presentou, bueno, tamén se o coñecía, o presentaron a Baldo, e comenzamos a ir á súa casa e a ter conversas. Non sei, cando ves o traballo este, ves que ten unha parte de realización que é moi espontánea. O sea, non é unha cosa medida, de guión, traballada. Se daban conversas reais, en situacións moi cómodas para nós e para él, con un café, con claro, unha situación real onde conversamos e nos o coñecíamos nese momento. O sea, o que se está vendo non é só o que o coñezades vos, senón que nos mesmos o estamos coñecendo no momento que se estaba grabando a ver. Entón, houve un momento, despois de coñecer a vida tan interesante que tivo, que o primeiro momento era facer un documental de artista, entón, pois, eso cumpre porque ten as partes, se coñece a súa obra, se ve unha trayectoria profesional, se ven tamén referentes del, pero pouco a pouco saíron outras cousas máis a nivel persoal. Das conversacións reais que tiñamos, pois, comezou a ver, bueno, pois, coñecer, por exemplo, a Belia, a parella que tivo toda a súa vida, a súa relación coa familia presente, pero coa familia pasada que non tivo, coa nai, coa relación do pai, coa relación con, por exemplo, con os fillos que tampouco tivo, pero que están moi presentes, aunque non os tivera. Entón, eu, por exemplo, estaba aí vendo e decía, vale, sí, é un documental de artista, pero é un documental de unha persoa, porque fará, a mí, un documental de amizade, de vida, e, por exemplo, un documental de amor tamén. Entón, bueno, están todas estas partes. Bueno, a mí, sí, bueno, é que é verdade o que dices, tía, esta cousa de relación de amor, non? É que en traballo, sí, de verdade, que é espontáneo constantemente. Básicamente motivado por a grandeza de Baldo. Porque no primeiro día estás falando con él, supoño que pasaría a moitos que o conhecestes, non? Que sublimar. Pero que é o que estou facendo da miña vida? Bueno, pues o importante sería compartilo, facer algo con ela, ¿no? Sen meter demasiada pata. ¿Verdad? Foi increíble. Entón, penso que ese traballo durou tanto tempo porque era unha inmensa satisfacción traballar con ela, ¿no? Era como, pues que ven, vamos a casa de Carmen e Toño, temos ali pues, unhas horas de conversas con ela e, bueno, e logo pues, falamos cos amigos e que coñecimos un home que impresionante, o que viviu, o que fixo, bueno, entón, un pouco é a motivación, ¿no? Tamén da miña parte. Sí. A min, bueno, a min chama a atención que eso, cada vez vou vendo máis cousas, é a terceira vez que o vexo, e, por exemplo, mesturades pasaxes, bueno, da realidade, obviamente, con pequenas ficcións, e, bueno, estou a pensar no, nese fundido do mar, sobre a fiestra, tamén o traveling co neno, con Alberto, que xa se adiantou Carmen, que pensou que me esquecía dele, Alberto Seibane. Moi ben, Alberto, onde estás? Aí, que os saiba. Moito mellor co que conducía o coche. E, bueno, que lle dan un verniz realmente poético ao asunto, e hai tamén un traveling no que aparecen os libros, porque a literatura estaba moi presente na vida do Baldo, estivo toda a súa vida e tamén nestes últimos anos, e temos hoxe tamén a Darío Xoán Cabana, que entendo que non vai falla presentación ninguna, e que se dá a circunstancia de que, ademais de todo o que sabemos que era amigo, pero non só amigo, senón veciño, porque quixo azar, non sei se literario ou de que tipo, de que viviran Baldo en Bascuas e o Darío
familia en Romea, que están a 2 kilómetros escasos da... Entón, a mí ocurreseme que eses 2 kilómetros, en algúns momentos, foron dos 2 kilómetros máis literarios de toda Galicia. E se, bueno, e se iba unha casa do outro, automáticamente xa era un kilómetro máis literario, ¿no? Nese momento. Darío, o Baldo era, como intúo, un home de letras. Aquí hai que pegar a isto para... xa se debe escuitar, isto está moi ben. Ben, sí, o que pasa é que se me pisaxe o que quería dicir de outra maneira, entón, non sei como dicilo, non? Bueno, é que, en realidad, a fortuna de, que tivemos nós, a miña familia e máis eu, foi que somos amigos de sempre, ou por menos de moito tempo, de Toño, de Carmen e de Mateo, non? E ademais vivimos na aldea de Lugo, vivimos pola banda de Castro Verde, non? Tiñémolas todas, era inevitable o noso encontro. Foi, eu creo que foi un encontro feliz, porque eu conheci moitos escritores, e tratei a moitos escritores, tuve unha amistade con moitos escritores, sobre todo en tempos que vivíamos en Vigo, Peratana aquí en Lugo, é dicir, con escritores como Luis Gómez Pacios, ou Blas Lourés, non? E outros máis, non? Pero xa sei que os escritores son xente culta, non? Pero é que Baldo era un caso absolutamente excepcional, non? Porque era un home realmente que casi máis parecía de letras que de ciencias, non? Cando o coñecín, enseguida nos encontramos unha cantidad de territorios que eu non podía sospeitar, non? En primeiro lugar, pois, porque eu, dentro da miña... Da miña modestia, das miñas limitacións, son un home de incultura francesa, non? Entón, encontrar unha persoa que lera todo aquilo que eu lera de literatura francesa e máis ainda, non? Que me podía contar cousas novas e que me podía dar novas perspectivas, pois foi para min un placer. E eu espero que foi un placer tamén para él, pois encontrar alguén que navegaba por eses propios territorios, non? Era un home que tiña realmente unha curiosidade infinita por todas as cousas da vida, pero fundamentalmente eu creo que a literatura, que era o que... sí, a música tamén, o cine tamén, a arte tamén, as artes plásticas en xeral, pero eu creo que a literatura que o apaixonaba e que enchía se carga incluso máis horas que ninguna outra cousa. Un home, tía, baixame de arriba, non? E tráeme na mão, mira isto... Isto lo compré en Génova. E era un Dante minúsculo e pliano, ¿no? Que é unha edición preciosísima da Divina Comedia, que é así pequeniña, ¿no? Que é para levar no teto. Eu tamén a teño, pero teño unha edición máis moderna, teño unha edición moito máis antiga, e veu presumindo do Dante minúsculo e pliano que comprara en Génova, cando chegou ali, pois, de camareiro nun barco, ¿no? A vida de Baldo foi unha vida realmente fermosa, ¿no? As súas tragedias, as súas tristezas, pero foi unha vida fermosa, porque foi unha vida longa, e ademais, como a Ulises, volveu á súa terra, e había, realmente había Itaca, non? Había o reino da infancia, Ulises saliu máis grande, pero é outra cousa sempre, a Itaca sempre ten que ver con aqueles anos primeiros, que abres os olhos, ves as primeiras cousas, e esas cousas son e seguen sendo durante toda a vida a imaxe do mundo. E Baldo tivo a fortuna de poder volver a unha Itaca que en realidad é cando deixou unha vida, pero que cando había, cando volveu, pois tiñan ya construída a súa familia natural, e ainda que non nos opera, e ainda que eles non nos operan, que tamén a construían para ele. Non? Foi unha felicidade para a súa familia natural, para Toño, para Carmen, para Mateo, pero foi tamén unha felicidade absoluta para Baldo, que se non fose por este retorno, moriría na súa idade. Moi ben. Ben, e... Bueno, as músicas Andrea e Damián, a parte da literatura que eu, que si concordo claramente co Darío, as músicas xogan tamén un papel importante e así queda reflectido no documental. E, bueno, Baldo tamén que tiña algo non só de melómano, senón de musicólogo. En
incluso tamén aparece aí revisando as cintas. E hai persoas aquí que, bueno, entre outras moitas cousas, tamén teñen o seu de musicólogos, de intérpretes, e compartiron, entre outras cousas, conversas musicais increíbles. Eu non sei se podemos contar que ao menos ca voz de Xerardo, non sei por onde anda. Sí, ya chegamos ao micro, non sei onde está Xerardo. Pode sorprender os que viron por primeira vez este instrumental tan interesante e que preguntarnos, realmente era así? Que é a ventaxe que ten este traballo voso? Pode ver un viejito tan encantador. Pois sí, era así. Era contundentemente sincero. Era unha persona absolutamente sencilla, non presumía de nada. Escoitaba. Máis que falaba, escoitaba. E un grande interese polo que ti lle contabas. Como se fuera a primeira vez, como un neno. Esa concretud de unha fanfarronería. E sobre todo, que cos anos soen perderse facultades, le ganabas. Tivas facultades a flor de pelo, unha sensibilidade exquisita. E na música, sobre todo. Unha cosa, un mundo tan complexo como a música contemporánea, a música máis moderna. A verdad é que todos os que nos aproximamos, ese baldo que retorna, de novo a Galicia, a zoca que flúe é preciosa, imaxe do neno, o reflexo das dúas edades a través do cristal e da puntilla. Eu creo que foi un placer para todos nós descubrir unha persona imposible, que foi así, porque non guardaba, a pesar de os acontecimentos tristes que tuvo na súa vida, ni un ápice, ni unha coma de rencor, de odio. Era sencillamente bon e excelente. Foi unha pena coñecelo tan tarde. Pero o regreso tivo unha sorte excepcional. Tivo un camiño maravilloso que encontrase con Carmen e con Tosén. A verdade é que foi un remate da súa vida absolutamente feliz. E en ese sentido, eu xa vino documentado dos veces e estou esperando que se poña a terceira, verdadeiro de novo. Bueno, está Alba que participou na rodaxe e, bueno, miña muller e está esa carta que lee Carmen de Velia e, bueno, non sei que opinión tes do noso amigo. Bueno, eu creo que moito máis non teño que engadir porque xa o digo todo no documental. E non me quero repetir, pero, bueno, poñéndome un pouco seria, nesa carta que lle escribe Velia, algo que queda claro é que Velia tiña unha sensibilidade excepcional. Outra cousa que me chama poderosamente a atención é a liberdade con que viviron as súas vidas. E, bueno, eso... aquí en España, que estaba inmersa nunha dictadura, pois todavía chamaba máis atención. Pero bueno, temos que ter en conta que eles estaban vivindo pois, no centro do mundo, en París, e eso tamén se reflexa nesa carta. A verdade é que moito máis non teño que dicir. Unha cousa que me facía gracia de Baldo era que sempre dicía que él prefería estar rodeado de mulleres, que cos homens ás veces se aburría. E claro que lle gustaba, bueno, que admiraba a beleza, pero bueno, eso é unha visión un pouco simple, porque, como decía Pilar, de la Vallanal, que tuvimos a sorte de coñecela en Lima, Baldo era un cambiador de vidas. E, bueno, nese sentido, pois el tiña moitísima curiosidade polas persoas. Entón, sempre intentaba afondar nelas.
estimulábate para ir máis aló. E así un pouco como conclusión que saco eu, a súa visión da muller non era só como un ideal de beleza, que tamén porque estaban nas súas obras, nos seus retratos, sino tamén un pouco como un ideal de inteligencia. E iso é moito, eu agradezo moito porque non é moi habitual encontrar eso en moitos artistas nos que esa visión da muller pois ás veces non existe. Existir existía porque eu lembro a primeira vez que o día que o coñecemos botamos a tarde sobre todo eu escuitando e falando de libros, pero eu falaballe e de cando en vez quedaba falando solo e el volvía sobre a Alba e interesábase por ele e estaba preguntando polas 3 da mañá cando nos fumos díxolle con total familiaridade: bueno, Alba, pues ya outro día vienen acá e hablamos. Virouse cara a min e díxome: e usted, joven, como se chamaba? Bueno, pois, pues, isto era así tamén. E di Alba que era cambiador de vidas, e o dicía Pilar de la Vellanal, e aquí hai xente tamén a que lle cambiou a vida. No 2013 tiña 15 anos, hoxe terá 17, o camiño deles. Iba a dicir que é unha nena valenciana, pero, bueno, xa de nena cada vez ten menos. Ela é Sofía Toró e fixo un traballo, coñeceu a Baldo, fixo un traballo arredor del, da súa figura, algo lle cambiou a vida, que gañou a Ruta Quetzal, non? Por este traballo, e hoxe está aquí en Lugo para ver o documental. Non sei, Sofía, se queres dicir unhas palabras. Bueno, la verdad es que Baldo yo creo que significó mucho para mí y creo que cada vez me voy dando más cuenta, ¿no? Porque me permitió ir a la Ruta Quetzal, eso principalmente, y eso me cambió la vida. Me hizo querer hacer la carrera de Historia del Arte, porque yo la verdad que estaba en Ciencias y no acababa de conocerme del todo, pero me dio esa oportunidad de conocer mundo y de conocerme también a mí. Y también, como habéis dicho, era una persona que cambiaba a las personas y en una tarde con él fue suficiente para admirarlo por completo. Y bueno, la verdad que quería leer un trocito del trabajo que hice. Es Baldo de cerca. Me trató con tanto respeto y delicadeza, me atendió con amabilidad, aunque nos separaban los años y las vivencias. Compruebo muchas veces en mi experiencia que no mucha gente es capaz de atender con tanto afecto desinteresado a una joven de 15 años. Yo había estado tan nerviosa los días previos a nuestro encuentro y si bien has estado durante todo el viaje que hicimos para encontrarnos con él. Pero todo eso desapareció en cuanto nos sentamos para charlar. Baldo es afable y atento con sus interlocutores. Es una persona que ha vivido mucho e intensamente, conocido a muchas y diferentes personas. Noto su forma de hablar, en las palabras en que elige y en el tono en que las pronuncia, cómo respeta al otro, cómo sabe hablar pausadamente y escuchar con total atención. Y aunque no le gusta presumir, sabe agradecer los reconocimientos y el cariño que se le muestra, y entonces se muestra al otro todo lo que tiene suyo. Además, me dice que le gusta mucho hablar con los jóvenes, porque ve el futuro en sus miradas cargadas de ilusión. 15 años, hay 15 años y todo por delante. Verdaderamente es algo admirar, como una persona que salió de una aldea gallega, con pocos recursos y desde una posición social desfavorable, y cómo gracias a su constancia, gracias a su interés por el arte, la literatura y la música, ha llegado a alcanzar una vida tan emocionante y que ha dejado un pozo cultural tan grande en él. Resulta fascinante cómo este hombre ha conseguido alcanzar lo que deseaba. Podía haber resultado un buen sastre y también hubiera cumplido un papel, pero él deseaba otra cosa. Estaba hambriento de vivir la vida plenamente. Esa es la lección que he aprendido de él, o el deseo que él ha reforzado en mí. Tenemos que perseverar en lo que nos gusta. No hay que esperar que las cosas vengan solas, hay que poner de nuestra parte. Y también este hombre nos enseña
que la cultura es una cosa tremendamente importante, que abre muchas puertas y sin la cual nos será difícil poder alcanzar grandes metas personales. También nos enseña a conocer a fondo los lugares a los que vamos y disfrutar plenamente de ellos. Baldo siempre le gustó viajar, conocer, descubrir cosas interesantes. Es un hombre que vive siempre de forma apasionada y que consigue hacerse querer en pocos instantes. Eso le hace tener grandes amigos, que también es muy importante. Los buenos amigos dan mucha fuerza. Esto y mucho más me ha enseñado a estar apenas una tarde con Baldo e investigar sobre él. Algo que no me ha resultado nada pesado, más bien gratificante, ya que también me gusta la fotografía y comparto su interés por la literatura, especialmente el teatro. Rematando, pero tamén está hoxe entre nós, porque o Baldo deixou semente en moitos lugares, pero por suposto en Castro Verde, e ali na escola de Castro Verde os meniños e as meniñas traballaron arredor da súa obra, e está Ana María, a directora da escola. Ana María, onde está Ana María? En marzo de 2012, Baldomero Pestana visitou o CPI de Castro Verde, acompañado en todo momento por Carmen, a quen quero agradecer en nome de toda a comunidade educativa do Colexio de Castro Verde a invitación a este acto tan emotivo. En primeiro lugar, quero dar as grazas a todos os compañeiros e compañeiras docentes, especialmente os que impulsaron a iniciativa e deseñaron con gran ilusión as numerosas actividades da nosa humilde homenaxe ao ilustre veciño de Castro Verde que estivo tantos anos aloixado da súa terra natal. O 16 de marzo de 2012 foi un día que permanecerá para sempre na memoria de todas as persoas que tivemos a gran sorte de compartir eses momentos con Baldomero. Fomos testemunhas da alegría, cariño e admiración que demostraron os nenos e nenas das diferentes etapas educativas con Baldomero Pestana e tamén do agradecemento, ilusión co que o gran artista recibía a homenaxe dos nenos e nenas do colexio. Observamos como o gran fotógrafo e pintor se sentía feliz rodeado dos rapaces e rapazas que non paraban de facerlles preguntas e de ensinarlle os traballos que elaboraran sobre a súa obra. Cada minuto dese día foi apasionante para todas e todos. Cando os alumnos de primaria acompañaron a Baldomero ata a biblioteca escolar do colexio, a emoción foi máxima. Ao chegar, puido ver unha reproducción cos obxectos reais dun dos seus cadros. Gustoulle moito o traballo que os nenos e nenas fixeron sobre a súa obra e sorprendeulle moi positivamente ver que no seu Castro Verde natal os alumnos e alumnas dispoñían dunha biblioteca con ordenadores, libros e tantos recursos para aprender nunhas circunstancias tan favorables e tan diferentes ás que tivera de neno. Contoulles aos nenos porque era un privilexio dispoñer deses recursos. El que tivo que ser un gran autodidacta e chegar a ser unha persoa sabia despois de un gran esforzo. Nun só día, Baldomero ensinoulles a apreciar aos nosos alumnos e alumnas a importancia de aproveitar ben as posibilidades que teñen de acceder a toda a información e a calquera contido da cultura universal. Recordo como os nenos e nenas de primaria miraban sentados en círculo no chan rodeando o gran fotógrafo e pintor, coa máxima atención nas súas ensinanzas. Posteriormente, os alumnos e alumnas de secundario realizaron teatralizacións dos seus cadros, que lle resultaron máis impactantes. Este momento tamén gustou moito ao artista, que observaba atento como os adolescentes daban vida ás súas producións. Tamén leron contos que elaboraron inspirados nas súas obras. Unha vez máis, os alumnos e alumnas fixeron preguntas interesándose moito polos debuxos hiperrealistas e pola técnica empregada. A dedicación e precisión dos seus debuxos sorprendeu moito a todos e, a pesar de que Baldomero non se encontra xa entre nós, ademais do seu legado artístico e de iniciativas como a que se presenta no día de hoxe aquí, o seu legado humano segue nas conciencias dos nenos e nenas, mestres e profesores e todas as persoas do CPI de Castro Verde que tanto aprendemos nese día do ilustre debuxante e fotógrafo, pero sobre todo da persoa que nos demostrou que a humildade e a cercanía son virtudes que só os verdadeiramente grandes saben conxugar cunha producción artística de tanta calidade. Moitas grazas.
facelo brevemente. Andrea e Damián, cuida que me vou. Agora, isto sigue en proceso, o percorrido do documental vais expor por aí adiante, que plan tedes no futuro a curto prazo? Bueno, pois agora a idea é que entre nun circuito de festivais e intentar que chegue a máis lugares do Estado e internacionalmente tamén. Sobre todo nos, a gana que temos por ser as cidades onde viviu Baldo e que chegue a París e a Buenos Aires. Esa é a nosa intención e vamos a intentarlo. E se o conseguimos, pois o saberedes, claro. Non sei se Darío queres facer unha última reflexión ou xa dixeche todo que querías dicir. Non, se me invitas así tan cortesmente, pois entón estaría pensando unha cousa. É dicir, Baldo foi un gran artista, foi un gran fotógrafo, que é unha arte moi considerable cando se fai a fotografía como fixo Baldo. Foi un dibuixante e un pintor, pero un dibuixante, sobre todo, ou un pintor dibuixante verdadeiramente extraordinario, deses verdadeiramente grandes, e tivo o seu éxito polo mundo. Pero, cando Baldo tiña 89, 90 anos, Baldo era un home acabado. Era un home que estaba no seu final. Xa non tiña, digamos, por diante, ningunha outra perspectiva que a de envellecer e morrer cando lle tocas agora. O feito de vir para Lugo representou a volta a Itaca, esa Itaca que non sabía el que existía, porque xa era demasiado pequeno, non era un rei, senón un pequeno neno do proletariado agrario do noso país, un balbino, pero ainda máis pequeno que un balbino. Pero volveu, entón, aparte de estar a Ítaca que el non sabía que había, resultou que era un rei como Ulises nesa Ítaca, non? Un rei da inteligencia. Resultou que alguna institución, concretamente o Museo Provincial de Lugo e a Deputación Provincial, organizaron unha gran exposición que foi unha auténtica revelación para imensa cantidade de xente que pasou por ali. E alguén, porque o mundo é moi grande, no mundo hai moitos grandes artistas, certamente. Alguén que non sabíamos del, que ninguén sabía del, que alguén, ao mellor, tiña reparado en alguna ocasión, oi, que foto tan guapa esta de Gabo García Márquez, non? Poñamos por caso, porque esa foto eu coñecía. Pero non sabíamos quen era. Resultaba que era de Castro Verde, resultaba que era noso veciño, resultaba que veu aquí e tivo 7 anos de gloria, 7 anos de gloria, 7 anos de rexuvenecemento, que aínda representaron algunha obra del, alguna nova obra del, pero que, sobre todo, representaron o recoñecemento de toda unha imensa vida de traballo por parte dos seus veciños, que realmente o maior dos reconocementos a que pode aspirar un home no final da súa vida, non? Eso tivo Baldo e eu, que a mí me alegra de formar parte do grande coro de amigos que o rodearon e que o fixeron feliz realmente neses últimos 7 anos da súa vida, non? E eso é o que realmente importa. É dicir, que Baldo foi feliz con nós. Ben, pois eu penso que isto ten que pechalo quen o ten que pechar, que é a Carmen, así que adiante. Bueno, a ver, como manejo isto. Bueno, eu, moitos que me conocedes, me habedes oído en ocasións de que sempre o dixen que a vida a veces é moi desgraciada, moi puñetera, pero a veces faiche regalos. E
E a nos fixonos un regalo inesperado, que foi reencontrarnos con Baldo. Bueno, eu encontrarme. No caso de Toño, reencontrarse. Parecenos desde o principio unha persoa, un ser tan excepcional, que bueno, queríamos, a veces ao mellor éramos un pouco pesados, pero queríamos que o conocerades, porque sabíamos que o ibades a querer. E apetecíanos compartilo tamén, porque nos parecía de xustiza, e non só para él, sino para os veciños. E queríamos que él, disfrutara. Él nunca buscou como no poema de Machado, nunca perseguiu a gloria, pero bueno, gustaba aí os reconocementos e os cariños. E bueno, fixemos o que puidemos e gracias a vos. E nada máis. Moitísimas grazas pola vosa asistencia e ata a seguinte.